Antes de comezar coa final, temos que darlle paso ao noso duómetro, porque está elixindo uns dúos, que maravilla, eh? Por favor, César Romero, queremos saber que parella nos toca escoitar para a vindeira semana. Porque, a ver, o dúo da semana pasada é increíble, o desta semana, maravilloso, que tocará para a vindeira semana. Pois dámoslle, si queres, o duómetro. Por favor, por favor. Tades preparado? Sí, sí. Tades preparado? Sí. Pois que xire o duómetro. Sigue a ruleta xirando e os corazóns palpitando. Arriba, arriba. Sigue a ruleta xirando. Aí vai, aí vai, aí vai. Aí está. Pero Jay leva todas as novas hoxe, eh? Oxe é unha noite de Jay. Oxe, a noite de Jay. Jay que está enfermo, pois hoxe é a túa noite, Jay. Jay, para a vindeira semana con María, tedes dúo, vale? A ver se estás mellor para poder preparalo. A mí Dime, gustaba César. decir calé. Cale, digo, por Sí. favor, venga. Ah, pachá, paché. Ah, pachá, paché. Ah, pachá, paché. Ajá. Moi ben, pois... Apetece, apetece. Pois, sí, a min todo me apetece, claro que sí. Na Liga máis aínda. Grazas, César. Gracias a ti, Forte grazas. aplauso para César.